Por si tendes que agachar algo, que o agachedes agora xa, que xa chegou a jefa. Xa estou aquí. Ai, Dios mío. Veño directa da horta, non me dou tempo nin a cambiarme, nin a darme unha ducha. Da horta para aquí, o sea, acabo de chegar. Bueno, a ver, quen anda por aquí? Quen anda aí? Como non Nieves, que lle acabo de contestar aquí no canal. Moi boas comunidade, afillados e, por suposto, a jefa. Por si acaso, ti queda ben con todo o mundo, Celi? Falo moi ben, porque, claro, ti imagínate que lle falaras aos afillados a todo o mundo e te olvidaras da jefa. Non pode ser, Non pode ser. Pero temos a afillada. Ai, sí, que está Carliña tamén. Moi boas tardes, Ládor, que tal? Moi boas tardes, Rafa. Moi boa tarde, benvido todo o mundo. Moi benvidos aquí, gracias por estar unha tarde de domingo máis aquí comigo. Eu quería vos dicir unha cousa, mire, eu non sei se vou ser capaz de acabar o directo en unha hora completa, porque collín algo na garganta, teño algo de tos, non é preocupante, pero ás veces, por falar, bueno, teño aquí o meu bote de mel batida, non sei se conocedes este tipo de mel, pero é unha pasada, por si me dá a tos, o garrotillo, como di miña nai, e máis xa teño aquí a infusión. A ver quen sabe de que é a infusión, parece unha escova de barrer os alboios, pero, a ver, hoxe de que é? Se me doi a garganta, de que será? Moi boas a todos, traballadora, como estás? Estou rinco ranca, o sea, o peor se pasou porque a fiebre xa tuve o jueves ou o viernes. O jueves empezou, o viernes xa estaba con fiebre, así que hoxe xa estou casi lista, pero quedame esa tos aquí, ás veces que se me pon aquí no lado da garganta, que teño como seca, e si teño que deixar de falar, claro, eu escoitaríamos a vos, pero vos non falades nada tampouco, solo, entonces, claro, teríalle que poñer un micrófono a algunha de vos para que me dera, vos a ter que dar vos, a parte de voto, vos a dar vos tamén, por si acaso un día eu así non podo. Pero, bueno, vou ir pouquinho a pouco, vou intentar falar despacio para que non me pase eso, e vamos alá. Desde a Serra do Jaliñeiro chove como se estuveramos no mes de febreiro, hasta che saleu un pareado. Na Serra do Jaliñeiro chove como se estuveramos en febreiro. Estás poética hoxe, non é por nada, pero estás poética. Aquí tamén, o sea, leva chovendo tanto tempo, o sea, parar, pero para media hora volve a chover, como se non hubiera un mañana, volve a abrir un pouquiño o sol, quenta moito o sol, chegamos a 30 grados, pechas outra vez e volta a empezar, volve a chover, a mares, como se non chovera en 80 días. Este ano dio o paje, temos problema non vamos a ter problema ca agua, iso me imagino. Como afuera non se pode, trabajamos dentro, guardando tomillo seco e flores de sauco. Genial, Pilar, porque eu tamén estou con esas, o sea, teño xa aí unhas herbiñas secas para empezar tamén a sacalas e a gardalas. Moi boas tardes, en Cambre tamén chove moito, inúndase a horta. Me cache, hai que poñer solución, hai que poñer drenaje na horta. Moi boas tardes, xentiña, hola, Mariluía. Mariluchía. Moi boa tarde, comunidade. Buenas tardes, Nusca, comunidade e comunidades de Asturias. Ai, desde Asturias, que gana teño de ir a Asturias. Igual vou este mes. Dar unha voltiña por ali porque me gusta moito. Asturias, Gijón, os acantilados, os bufóns. Gústame. E por aquí está María, Elvira, Carlos, Marta Puga. Eu conheço unha Marta Puga. Eres de Ribeira? Non coño. Non me podo rir tampouco, Marta Puga, pero non é de Ribeira. Xa sei de onde é. Hola, Martiña, hola, que tal? A miña secretaria preferida das clases.
Moi boas tardes, Carmen Pombo, que tal? Hola, Xavier, hola, xentiña, xente, se pode ver o directo, Xavier, pode o ver porque está a chover en Santiago, seguro. Entón, pois, eu prefiero que chova, e así estades todos aquí comigo, e sinto-me acompañada. Por certo, dadelle a me gusta, que se vos está olvidando. Faltan polo menos aí, pois como uns 90 me gustas. Iso é moitísimo, porque os que estades aquí son de todos conocidos, de todos os domingos. Bueno, eso, dadelle ao me gusta. Explica o que tipo de mel é. Mira, este hasta mo regalaron en unha feira que fundaron unha charla, era unha feira bonitísima, non sei, non me acordo agora do sitio, pero bueno, era unha feira de cultivos e de cousas ecológicas e artesanas, fun a dar unha charla e despois fun dar unha voltiña por ali e regalaron, eu non sei se hai por aquí alguén, chámase Casa Benito, ecológica, co selliño, garantizada e certificada, feita na terra. O que pasa que eu nunca vira o concepto e non sabía nin que existía, pero esta mel bátena a unhas altas temperaturas, o sea, a altas temperaturas non, a alta velocidade, con pouca temperatura, alta velocidade, e queda en mel pura, o sea, mel. O que pasa que ao baterena, chamase mel batida, queda con esta textura, entón queda como unha textura como a de mantequilla blanda, é como, non sei, para untar en tostadas é moi práctica, non hai o chorreo ese do mel, e según pa que, pois, non sei, a ver, está riquísima. Ademais que pon, que creo que é de castiñeiros. Mel monofloral, o sea, de unha sola flor, é de castiñeiros, que recollen as nosas abellas da cadea dos castiñeiros dos soutos centenarios da terra brava do Incio, en Lugo. Mel crúa, en textura crema, ideal para untar. Unha pasada, riquísima. Non sei que máis dicirvos para produción, origen España. Poñede en internet, mel Casa Benito. Puta moi rica. Hola, moi boas desde a Serra de Outes. Que tal, Celia Lojo, encantada. Carlos, pois nada, Nusca, os próximos directos por Zoom. Así se falamos todos. Bueno, sabedes de que estou tomando a infusión, non? Ose. Por Zoom é como se fora un WhatsApp, non? E podese facer como unha videochamada. Igual somos moitos a falar, Carlos? Igual non é moi boa idea. Non sei, pero igual non é unha idea fantástica. Moi boas tardes, infusión de tomillo con mel. Moi ben! Non me acordaba que non podo gritar. Pois sí, porque o tomillo ten poderes para desinflamar, cando tes a garganta irritada, tos, fai un pouco de expectorante, un pouquiño de antibiótico, axúdache a curar a garganta, e ten tamén salvia, claro, porque a salvia vai má axudar tamén. A mel non lle botín, a verdad. Botiño un estruche de limón, e nada máis. A mel vou na comer a cucharadas. María, xa tes 60.000 suscriptores. É verdad, queríamos dicir que esta semana foi unha locura o canal de YouTube. Estou segura que foi gracias a vos, porque non creo que despejara así de repente. O sea, o canal de YouTube meu iba lento. Tampouco é que teña moita prisa, pero bueno, pois justa que che valoren, non sei, o traballo, non? E tiña moi poucos seguidores cada día, o sea, cada semana ao mellor 9, 10, cada semana, Entón, para cambiar de cifra, tiñan que pasar 3 meses ou 4, e de repente levo como 4 ou 5 días que teño cada día 100 seguidores máis. E cheguín a 60.000. Cando chegue a 100.000 xa me podo dedicar solo a isto. E entón xa fago vídeos grandes tamén,
2 á semana, ou 3. Un de comida, un de entretenimento e outro de horta, porque despois daquela xa podo vivir desto, creo, Así que moitísimas gracias polos teus bons deseos e por celebralo conmigo. Yo trabajo atendiendo clientes, me toca hablar mucho. Desde hace unos 15 años endulzo el café de mi desayuno con miel y ni una infección de garganta desde entonces. Mira, Lador, eu o café non endulzo con nada, nin as infusións. O sea, non lle boto dulce, pero porque non me gusta, o sea, a sensación de que teña dulce elimíname por completo o sabor do café, e a min gústame moito o sabor do café. E non me gustan xa en por si nin as cousas moi saladas, nin as cousas moi dulces, nin moi cociñadas, que me gustan medio crudas, bueno, menos a carne non a soporto cruda, ten que estar churruscada a poder ser. Pero se falamos de legumbres, de verduras, prefiero que tiren ao crudo, e non lle boto nunca dulce. O que pasa é que o que teño eu non é unha infección de garganta, eu penso que, pois, un tipo de bacteria ou así que collín aí, porque me dou con fiebre 3 días e agora xa vou mellor porque só vou botando fora, pero que me esa cousa seca da garganta que me fai toser. Moi boas, Ricardo, que tal? Que tal a comunidade, sabes? Moi ben, a comunidade vai genial. Faltalle acordarse que lle ten que dar ao me gusta, iso sí que lle falta, pero polo resto vai genial. Os dediños arriba, facedelle caso a Nieves, porque é verdad, tendeslle que dar aos dedos para arriba. E logo, mirade unha cousa, levamos casi un cuarto de hora e ninguén me pregunta nada. Mirade que eu, por falar, doulle a cháchara pa diante que non vexas, pero despois veñen os comentarios todos de repente, despois non me dá tempo a facervos ningunha consulta. Bueno, nada, sempre tendes a radio tamén, que podedes, que mande mensajes, vou pasalos todos para ir ao día, porque senón eu irei como un cuarto de hora antes que vos, e claro, estadesme a escribir e ao mellor, pois, eso. Nosotros, en casos de resfriados, gripe, dolor de garganta, tomamos infusión de tomillo más flor de sauco, más flor de malva, más miel. Pois o do sauco non sabía o que valía para a garganta, ten poder antiinflamatorio, claro. Pois claro, igual é por eso. Pero bueno, eu co tomillo e ca salvia vou ben, botolle un pouco de limón, xa vai tamén ben, e vou comendo así un pouquiño de mel, e xa vai tamén ben. E nas comidas e no desayuno, cebola cruda e allo crudo, masticado, non vale trajar un allo, coller un allo e trajalo crudo non vale de nada, hai no que masticar. A cola de cabalo que venden é a mesma que hai polo monte. Levo pateando polo Cubi e non encontro. Fixeron por ali, dixeron que ali había, dixeron que ali había e non é nada. Mira, aquí unha pregunta. Dinos Anabel. Feliz tarde, ainda estamos plantando agora o plantío de tomates, pimentos, etcétera. Irá máis riba? Fai un tempo moi malo e son de Boiro, gracias, coídate. Gracias por o bo deseo. Anabel, vaiche arriba, plantaos porque estás aínda en tempo. Si xa sabes, sendo de Boiro, xa sabes que en circunstancias normales xa podíamos ter plantado os tomates desde marzo, aquí, na nosa zona. Sei que os que son desde interior ou que son desde outros lados, botades as mans á cabeza dicindo aquí hasta maio non se pode plantar nada. Aquí, na costa, en marzo, xa podemos empezar a plantar.
Pero este ano é algo así raro, porque chove moitísimo, o sea, chove, para, e non dá quentado o sol durante 2 semanas, polo menos. Entonces, vas aínda a tempo de plantar solanáceas, porque as solanáceas las hace el sol, solanáceas, o sea, tomates, pimentos, berenjenas, aínda estás a tempo de plantar. E calquera outra cousa tamén, Digo tomates, pimentos e berenjenas porque en un mes máis sairás tarde, pero de momento pois aínda podes plantalos. E máis, sendo daqui de Boiro, vai che ir perfecto, xa verás. E o que nos preguntaba Nieves, de que leva pateando... Mira, aínda que che digan a cola de cabalo é cola de cabalo. Hai moitos tipos diferentes de cola de cabalo. Que pasa? Que hai algúns tipos de cola de cabalo que non valen para nada, porque o seu contenido, o que estamos buscando cando facemos unha decoción de cola de cabalo, o que buscamos é a extracción do sílice, que é un dos compostos que ten, aparte de outros, pero os outros non nos importan porque van a ser solubles na agua nos primeiros 10 minutos ou 15, xa están na agua que estamos fervendo. Pero o sílice é moi malo de sacar das paredes celulares. Por iso hai que facer unha decocción. Pero hai algúns tipos de cola de cabalo que apenas teñen sílice. Entón, a cola de cabalo que nos compete, a que queremos, a que nos interesa, é arbense, con V. Cola de cabalo arbense. Pódela comprar, mira, eu, se queres, fálame despois e mando-che un enlace, que che busco eu. Pero ti si pos no buscador... A ver, digo buscador, non me gusta incitar a que se compren as cousas a través de internet, eu apoio o comercio local e todo o que queiras, pero aquí non hai ninguén que a teña. Eu non conozco ningunha tienda que a teña. Vou ter que empezar a romperlle a cabeza ás tiendas agrarias para que atraian. Pero como a cola de cabalo, Equisetum arbense, o sea, ese tipo especial de cola de cabalo, como é exactamente o mismo, o sea, é a mesma planta que tomamos nós, porque é unha planta que ao tomala é unha infusión que tomas drenante, o sea, que a tomas, pois, porque che hinchan as pernas, por exemplo, porque tes retención de líquidos, porque... Para esas cousas, úsase a cola de cabalo tamén. O Equisetum arbense é o mismo, o sea, ti vas á farmacia a comprar unha erva natural, un produto natural que che axude a sacar líquidos, posiblemente, entre as cousas que che oferten, vai a estar a cola de cabalo presente. É a mesma que uso eu na horta. Que pasa? Que ao ser a mesma, tens que ter cuidado onde a compras, porque... Se compras a de uso, non sei, como para infusións, que é a mesma, pero se usas a de infusións, vai-che salir o quilo, non sei, pero uns 200 ou 300 euros, como a nada, como a calquera tipo de manzanilla. Vos imaginadevos un sobre de manzanilla que non trae máis que 1 gramo ou 2 de flores de manzanilla, a como vos saliría o quilo? A como vos saliría o quilo? Entón, cando compras como para infusións en herboristerías ou en farmacias, porque é Equisetum arbense, vancho a cobrar a precio de ouro, sendo exactamente igual que a que compras para facer unha decocción para facer... Con isto quero dicir, fijadevos no precio, porque normalmente o quilo de cola de cabalo que ven seca e ven envasada, Equisetum arbense, ainda incluso podedes remexer e buscar que sea ecológica e que veña co sello. Ai. Eso, que o quilo pode vos costar alrededor dos 20 euros, na máis, sobre 20 euros o quilo, porque se non, se o comprades na farmacia, vai vos a salir, non vale a pena ter horta. Dime, Carmen, hoxe non che convén falar, penso que che vai a empeorar a garganta.
Si cadra, é mellor que falemos a xente da comunidade polo teu ben. Vos ide falando, vos sabedes que tendes que falar, e máis, gústame moito. Vou a explicar, cando poño o directo e só o programa e deixo aquí a tablet, de vez en cando paso, e miro e digo, mima, 15 personas aí, mima, das 8 personas aí, esa está desde cháchara, pareceme super bonito, pareceme maravilloso que xa esteades aí, tiqui, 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 e que xa vos saludedes sin conoceros de nada, que faledes, que vos preocupedes unhas polas outras, e que tal che vai a perna, a min pareceme maravilloso. Un día mastiquei un allo e pensei que morría, ardíame todo, pero o estómago parecía, hostias, un volcán. Hai no que masticar pouquiño a pouco, ou ti esmájalo así, plas, e deixalo un pouquiño, para que a lisina non sea unha bomba, porque se o metes sin nada na boca e masticas, pícache moitísimo, trágalo, os vapores da lisina, máis os compostos que ten de azufrados, de azufre, en reacción co estómago, podeche facer como unha pequena bomba e subirche para arriba. Hostia, pero que así non se vai. Pois ti tes un dentiño de allo e que a túa tostadiña de salmón ou de xamón ou do que a comas, pois un cachiño de allo e vas comendo outra cousa, acompañas a comida ca cebola cruda. Si comedes cebola para tratar un pouquiño a infección da garganta, millor cebola roja, que vai moito millor que ningunha das cebolas blancas, cebola roja, iso é notario. Eu, de feito, comprei un quilo e pico, unha bolsa chea de cebolas rojas outro día, solo para iso. O allo, se o masticas, non deixa mal alento. Sí, Mari, pero o problema é de quen se acerca moito a falarche. Eu non teño problema ningún, a min gústame o sabor ao allo, pois pásame o mesmo co criollo. O criollo tamén bota horas e horas con alento a criollo. Pero, bueno, o problema vai non ter quen se acerque moito a ti e que che queira falar así a medio centímetro da cara. E ti apartas e sabes? Pois, que se vai a facer? La feromona de la capocarsa sirve para todos los frutales. Nosotros la usamos para manzanos, pero ahora pusimos piescos, non sei que son piescos, pesejos, ao mellor, cítricos, perales e máis. Servir sirve para todos os frutales. O que pasa que eu penso que ti estás seguro de que o problema que tendes é non vale igual, vale para todos os frutales, pero... Espera, Claro, é que... queríache preguntar, Cilúrniga, ti estás segura de que o que tendes nos frutales, no masanseiro pode ser, que é a capocarsa? Porque é unha polilla, é nocturna, fai un daño moi diferente á mosca da fruta. A mosca da fruta é máis chiquitina, ten un gusano moi chiquitín e faille daño a todos os frutales. A mosca da fruta, en especial a Ceratitis capitata, chamada tamén como mosca do Mediterráneo, que ven do norte de África, instaurouse no Mediterráneo, botou ali moitos anos e agora xa temos aquí tamén instalada. Pero iso é unha mosca. E o outro que diste é unha polilla. Entón, cando se pon unha trampa con feromonas, se é unha polilla, a trampa ten que ser con forma de polillero. E se lle pos para unha mosca, ten que ser un mosquitero. Hasta le vim para baixo o outro día as miñas para vos enseñar. Pero, por que son diferentes? E por que non valen as trampas para moscas e para polillas? Mira, unha que a polilla é nocturna. A trampa tería que ser blanca, porque é o que máis se ve de noite.
e a mosca síntese atraída polo color amarillo, o sea, que as trampas da mosca terían que ser amarillas ou amarillentas, porque recordan o color maduro da fruta e vais a sentir máis atraídas. O polillero, que é para polillas e son nocturnas, normalmente teñen, o sea, é un cacharro, imagínate, como este, cunha tapa aquí, ti cólgalo por aquí, no masanseiro, non? Que é o que tendes vos. Se é polillero, debería de ter o furado de entrada aquí, porque a polilla entra mellor así. Sin embargo, se fora para a mosca da fruta, ou para a Ceratitis capitata, ou para calquera outro tipo de mosca da fruta, ten que ser amarillo, e a entrada ten que estar así, porque a mosca voa así. Se pos unha trampa de feromonas para a mosca en un polillero, non vai a encontrar o sitio por onde entrar, vai a ser complicado, vai a aburrir e vai a ir para comer a masán. O sea que hai que facilitar a entrada cando poñemos trampas de feromonas e hai que distinguir ben se temos un problema de polilla ou de mosca. No teu caso é polilla. Eu se tes algunha foto de unha masán que abristes e me podes mandar á radio para que eu a poida ver, podo che garantizar se é de polilla ou se é de mosca da fruta. Entonces, a pregunta é se che vale, sirve para todos os frutales. Sirve para todos os frutales. O que pasa? Que a capocapsa, a polilla que tes ti, ou que ao mellor pensas que tes e que non é esa, pero se dis que o tes, necesita unha feromona que atraia a ese bicho en especial, pero non vai a atraer a unha mosca da fruta porque non son da mesma especie, non as resenden igual cando están en selo. As trampas con feromonas, vou explicar, porque ao mellor alguén non sabe nin o que é, non? Póñense para intentar descender a población de unha plaga que teñas na horta, non? Neste caso, nos frutales, se temos mosca da fruta, hai unha temporada na que as cápsulas que están invernando normalmente no chan ou nas fendas dos frutales eclosionan, abren ou sufren metamorfosis ou o que sea e sale o adulto, non? Neste caso, a mosca, por exemplo. Sale o adulto, a mosca. Bueno, pois, nós poñémoslle unha trampa co color que máis a atraia, amarillo neste caso, e en dentro metémoslle unha pastilla que a resende a femias en celo. Cando os animales, cando están en celo, pois, soltan un olor específico que solo atrae aos machos da súa propia especie, para iso o botan. Entón, non vale de nada botar unha feromona para unha polilla e esperar que caian aí moscas, porque non son da mesma especie, non lle vai a resender ben, non teñen a nada que ir aí, de feito, igual aínda escapan. Entón, gustaríame ver o problema que tes en unha foto para che poder axudar mellor. Pero que vale para todos os frutales? Sí. Que vas a ter a mesma bicha, o sea, que vas a ter a polilla capocapsa tamén nos penales e nos ciruelos e nos cítricos? Non. Xa che podo asegurar eu que se tes nos cítricos bichos non son dunha polilla, van a ser máis seguro da mosca da fruta, da mosca do Mediterráneo, da Ceratitis capitata. Así que se podes mandarme a foto, a radio, estaría genial. Por certo, que me díxome Iago, bueno, pois que non sepades, eu traballo na radio os jueves, teño unha colaboración no programa A Tarde, da Radio Gallega, están, bueno, ao mando do programa Antón Rebollido e máis Iago. E Iago dixo-me outro día, non que a mi má, estuve outro día repasando, sabes cantas consultas respondestes esta temporada, desde que empezamos esta nova temporada,
E joia, pois non, é que leva a conta de todo. É un rapaz que é moi ordenado e gusta levar a conta de todo. Casi 200, e joia, que me dis? Pa semana tes as 200, e di, bueno, ainda faltan, estuve ali a contar, ainda faltan e tal, e joia, non te preocupes, que no directo do domingo vou a dicir a todo o mundo que mande as súas consultas á Radio Gallega. O número é moi fácil de encontrar, a ver, podería volo dar, pero é fácil de encontrar. Se poñedes en Google Chrome teléfono Radio Galega, programa á tarde, xa vos sale, quero dicir, en Google está todo. Desde que la ponemos casi no tenemos manzanas con bichos, me dieron como una caseta blanca, claro, ves como é blanca y con una lámina pegajosa y la feromona puesta en el centro. Ahora non tengo foto, pero claro, o que che deron é un polillero, porque as polillas, a ver, tamén poden andar algunhas de día, pero é raro, o sea, as polillas son como mariposas, pero suelen ser castañas marrón ou así, e andan máis de noite. Entonces, eso, que os polilleros suelen ser blancos, e os mosquiteros suelen ser amarillos ou naranjas ou verde fosforito ou así, un color que atraia. Cando poidas compartir o enlace donde comprar cola de cabalo, agradécese. Loli, tesme que mandar un mensaje, porque donde o comparto? Date conta que eu teño, pois en circulación, pois non sei, pero 3.000 vídeos. Eu poñoche o enlace, ao mellor nin che podo nombrar, porque se non me sigues non podo como nombrarche para chamarche, para atraerche, pero ti o que si podes facer é, en calquera vídeo, isto sempre, cando me queirades facer unha pregunta ou así, en calquera vídeo, non fai falta que busquedes o vídeo da empanada para me preguntar algo sobre a empanada. Outra cousa que vos conteste, pero iso é cuestión de que non teño tempo a contestar a todo, nada máis que iso. Pero vos en calquera vídeo, posme, Nusca, necesito o enlace da cola de cabalo. Entón eu, ao ler o mensaje, xa cho mando. Se mo deixes por aquí en YouTube, pois damoslle máis vidilla a YouTube, xa que agora está empezando a ir super ben, que estou moi contenta porque vai super ben, esta semana está indo genial. Bueno, xa leva unhas semanas indo moi, moi ben. Ao mellor funcionou aquilo que de dicirvos decidelle cada un de vos a unha persona que se veña a suscribir, se lle gusta o canal. Home, se non lle gusta que non se suscriba, é mellor que non se suscriba, se non vai a ver os vídeos. De momento, por tener en los frutales no tengo ni frutas, solo tienen un año plantados, pero era para prevenir. Bueno, mira, se non teñen fruta, non vas a ter problemas de bichos da fruta, porque se non hai fruta, non hai bichos da fruta. Hombre, está aquí Cristian, concho, que tal, Cris? Pero acabas de chegar agora, logo, e ti viñes a romper os bancos a media hora tarde. Vamos a ter que cobrar peaje, por chegares tarde. Eu teño esa águila e a mí funcióname de lujo. Cos pasaros, vale. Que tal a águila que tes na horta? Funciona cos pasaros? Porque estiven vendo e son carísimos, pero si son efectivos, cómproa. Mira, Celi, mándame mensaje, mándoche un enlace. A ver, sí que as hai carísimas, porque sabedes como é en estudi... A ver, non sei que chamas carísima tamén, que ao mellor estou me metendo onde non debo. Pero a mesma, podela encontrar por 120 euros, que a teño encontrado eu con facilidade, a mesma 120 e a mesma 25 euros, ou 30, todo máis. A min realmente 30 euros para iso non me parece nada caro, porque o mástil ten que ser de 4 ou 5 metros e ten que ser de fibra de carbono. Iso durache anos e anos e anos e anos. É super flexible, traballa moi ben co vento, o sea, ten que ser con eso. Porque ao principio eu fixen como a ti, quixen aforrar, puxenlle unha cana da Habana grandísima, pero non lle vai ben, porque se enrolla seguida un rollo patatero. Entón, ten que ir ca cana, porque a flexibilidade que ten é o que fai que funcione tan ben.
E o que si se estropea é o que é a cometa, pero é que a cometa pode che valer 3 euros ou 4 euros, podela encontrar por 3 euros para recambiar, digo, pero a min podeme durar ben, o que é a cometa, o que é o paxaro, dúrame ben 3 anos, ou así, pero é que se encontras por 3 ou 4 euros, o que é o repuesto, e a cana durache anos e anos e anos, entón, eu non considero que se caro porque a miña, eu non sei os anos que ten a miña cana, non sei os anos que ten, e paxaro sí que cumprín, incluso cumprín unha vez unha oferta que eu non sei se me saliron a 1 euro e pico cada paxaro, e teño ali na horta para cambiar, pero este ano puxen o vello que debe ter 3 anos este ano, está decolorido, pero funciona, mas se non funciona, por que? O que é o mástil, ao ser de fibra de vidrio, é moi flexible, como as canas de pescar, é super flexible pero non rompe, entón se soporta ventos ou que lle boten en riba, porque iso fai moitísima forza, entón claro, un nada de vento que fai, o paxariño voa así, e ven para arriba e ven para baixo, e anda así. Que pasa? Que ao voar tan alto, os paxaros, desde arriba vese super ben, vese como voar, está seguido un nada de, porque é unha cometa, un nada de aire que hai ou de cambio de temperatura de aires, xa está no aire así, xa che está así voando. Entón, os paxaros que voan máis alto que iso, evidentemente, porque iso en total debe ter 6 metros ou así, en total, que a corda, co mástil e tal, e os paxaros veno aí, e os paxaros teñen medo a un paxaro que é moito máis grande que eles, e ese paxaro mide 1 metro e algo, 1 metro 20, creo que mide, de largo, entón, é un paxaro que aos outros imponlle. Eu, de verdade, eu teño paxariños, pero nos bordes todos da horta, pero onde teño a cana xusto encima dos bancales, das fresas e das lechugas, olvídate, non. É moi raro ver un paxaro ali, nos bordes da horta, sí, de feito, se vos mirades os vídeos meus, aseguro-vos ao 100% que eu non lle poño de sobrecarga en edición sonidos de paxariños. Son os paxariños que viven ali na miña horta, que ás veces pían tan alto que o teléfono recolle-os tan ben que hasta falan casi, pían ou cantan máis alto que min, pero viven o que é por toda a redor da horta, pero ali non se acercan onde teño as lechugas e as fresas, non van. Venga, esos dedos arriba que hoy tiene que hacer mucho sacrificio para hablar. Gracias. Gracias, hasta me pica aquí, mas pica má espalda. Ai. Sí que faltan moitísimos dedos, mi má. Dadlle a me gusta, please, por favor. Ola, Nusca, que pode ser unha espumilla que hai nos tallos das fresas? María, vouche dicir, agora non porque estás aquí co directo, pero cando acabemos o directo vouche poñer unha tarea e vas a ir ao meu canal de YouTube, non sei se estás suscrita, se non estás suscrita, suscríbete. Pero o que tens que facer é darlle a unha campaniña, hai unha campaniña aí, que só tens que darlle a campaniña, e actívala. Entón, cada vez que eu subo un vídeo, vai che chegar un clink, ou, bueno, podelo silenciar tamén, pero, bueno, chegache un mensaje, silenciado, se queres, para que non che moleste, de que cada vez que eu subo un vídeo novo, porque esa espumiña que se ve nos tallos das fresas, subín un vídeo aínda non fai tanto, explicando o que é. Chámase unha cuspidiña ou cuspideira. Aquí chamase así, cuspidiña ou cuspideira. Pero cando puxen o vídeo, hubo xente que me puxo como nombres diferentes de como lle chamaban en outro lado. Non é un... A ver, o que fai é ponse aí, no tallo, vai comendo un pouquiño do tallo e un pouquiño de salvia da planta. Pero non lle fai daño nincún á planta, nincún. E ao ir comendo, vaise protegendo ca saliva e ca acción da súa digestión,
vaise cubrindo como desa espuma, porque ten un corpiño moi delicado. É un tipo como de cucarachiña verde, non fai nada, nada, a non ser que teñas unha plaga tremenda, que eso non vai a pasar. Entonces, eu cando os vexo non lle fago nin caso, é que nin caso, porque non lle van a aportar nada á horta, pero tampouco é que non me molestan nada. E o respeto pola biodiversidade da miña horta, para min é sagrado. Si non me fan mal no meu cultivo, dame o mismo. O sea, eu teño nas zanorias, ahora mismo na fresa non teño, e non me estorban nada de nada, o sea, non ten problema ningún. María, está ben. A planta consuelda, onde a comprastes? Porque eu no monte só encontro unha que ten a flor azul, pero non encontro a do teu vídeo. A ver, Sonia, sabes que pasa? A consuelda, hai outros tipos de consuelda que ademais son como as que encontras na beira dos ríos, que infestan bastante toda a beira do río, non? A consuelda rusa é un tipo de consuelda que se fixo como para controlarlle esa maneira de expandirse, é que non se che encha a horta de consuelda. Entonces, a que che recomendo é a consuelda rusa, claro. Ti plantas un cachiño de consuelda rusa así, un cachiño de raíz hai que plantar, así, e vai a salir unha plantiña. E cada ano iso é como máis, pero sempre é redondo, non se vai a non sei onde, xa non se reproduce por sementes, non se reproduce por tal. Entón, alguén che ten que dar. Eu non teño problema ningún en darlle, porque teño dado miles, pero eu non mando cousas, nin mando sementes, nin mando plantas, nin mando nada. Se algún día ves por aquí por Ribeira e me dis, Nusca, podes me acercar? E podo xa acercar sin problema. Porque non é unha cousa que se ve... Isto van a ter que poñerse as pilas as tiendas agrarias, porque nin cola de cabalo, nin consuelda rusa. A partir de ahora, cada vez que vai a dar unha charla a unha tienda agraria, heime de encargar de que trai pa aquí consuelda rusa e cola de cabalo. Bueno, a cola de cabalo en planta mellor non vos lo recomendo, porque na horta esa sí que se expande como loca, o sea, é unha barbaridade. Esa sí que non vos la recomendo na horta, pero a consuelda rusa, sí, porque está aí quietiña e fai un círculo moi bonitiño. Entón, onde a conseguín? Non a comprín, simplemente alguén me dou un cachiño, eu reproduxina e agora pois regalo-a cando alguén a necesita. Mira, Sonia comprou por Amazon a consuelda, pero é consuelda rusa. Hai que asegurar de que sea consuelda rusa, porque senón podedes meter unha na horta que despois tendes problemas para sacala, porque se reproduce por sementes, por esquejes, por raíz, por... Tende cuidado, Ola, eu teño unha dúda, dinos Irene Samplín. Sempre lle hai que pôr esas trampas de feromonas aos frutales de peras, mazáns e cereixas. Acabo de mudarme a unha casa con frutales e non entendo moito. Mira, Irene, cando falamos de poñer trampas de feromonas é porque xa tes unha plaga aí instalada, non vale para prevenir. O sea, porque vas a gastar uns cartos, as trampas podeche valer cada pastilliña ao mellor entre 3 e 7 euros ou 8 ou así, e máis o mosquitero, a trampiña logo para poñela, vas a emplear uns cartos. Se non tes problemas con gusanos na horta, nos frutales, que digas ti, mima, pero que non son capaz a comer unha fruta, están todas cheas de bichos, de larvas en dentro comendo. Se tes ese problema, sí, pero como vou a prevenir porque dixo Nusca que había que poñer, non, porque ao mellor, se son poucos, non pasa tampouco nada, quero dicir, poden estar un ano e despois xa non volver nunca máis ou así. Sempre tes que poñer o tratamento se tes un problema de produción, se non vas a poder comer fruta, é cando hai que poñer. A túa pregunta é se hai que poñela todos os anos.
Non, si hai que poñerlle, non é que haba que poñelo, se non tes problema, os frutales están ben, non tes aí esa plaga, se non tes aí esa plaga, afórrate os cartos e o rompedeiro de cabeza e disfruta da vida, e disfruta das masanseiras, que aínda que veña algún a comer un pouquiño, non pasa nada. A min os paxaros comen as lechugas todas. Sabes por que, Monse? Si tes este problema, a ver, non sei se ao mellor tes unha bandada de gorrións de 400 exemplares todos xuntos, pois non, teríache que dicir poño unha malla antipaxaros cubrindo como se fora un tipo invernadero, como poño eu as dúas ferras con un tubo, non? Pero se non é ese o caso e só tes gorrións de vez en cando, vas a facer isto. En vez de plantar unha ducia de lechugas todas xuntas, planta unha lechuga aquí, outra ali, outra alá e outra alá. Separa as lechugas, ti vas a poder comelas igual porque sabes perfectamente onde as tes na horta, pero que pasa que as lechugas si chas comen os gorrións? Ti date conta que un gorrión vai voando, pois non sei, a 30 metros de altura ou así, non vai a ras de chan. As lechugas non lle resenden a lechuga, non é que o gorrión vaia por aí voando, ti imagínate, tes aquí a lechuga, e pasa o gorrión por aquí voando e di, que ben me resende a lechuga, vou a mirar onde está, está aquí, e vai xa a comerche, iso non pasa así. Entón, o gorrión vai voando e desde o alto é capaz de ver unha cousa verde clariña que lle chama a atención. Bueno, non sei se ven en verde clariño, pero ven un color frondoso que lle chama moito a atención. E o paxaro baixa, que é cando che comes lechugas. Pero se só pos aquí unha lechuga, e outra lechuga ali, e outra lechuga ali, iso son estrategias para que non pase eso. E o que consigues con isto é que, claro, os gorrións van voando e unha lechuga sola non a ven. Pásalle desapercibida, erva, outra erva. Agora, se hai unha ducia de lechugas todas xuntas, plantadiñas, que meten unha envidia que flipas, desde 30, desde 50, desde 70 metros de altura, a ven, entón, baixan en picado e comencha. Vamos alá. Sonia, ti non dirás borraja? Bueno, pode dicir, pero por que dixo Sonia? Por que pasou aquí? Non sei. Bueno, pois non sei que di da borraja. A ver, a borraja e a consuelda son totalmente diferentes, bueno, totalmente diferentes non, son plantas, teñen follas, o que pasa que a consuelda rusa tenas como máis oceladas e a borraja tenas como máis redondas e teñen o tallo como máis largo. A verdade que as dúas teñen como peliños e pinchos e así, pero... Bueno, a ver, sí que se poden confundir se non estás acostumbrado ao mellor a velas, pero é raro, comprei os mouchos que moven a cabeza e cajan en riba. Home, claro, normal, iso non vale para nada. E que peligro ten as canas de pescar que hai. Que peligro ten as canas de pescar que hai nas casas. Unha cana de pescar valeríache, O sea, non sei como vas a facer para espichala no chan e que se quede, porque a outra ben preparada para iso. E depois acórdate de poñerlle giratorios, é superimportante. Giratorio onde acaba a cana e empeza o cordel, giratorio onde empeza o cordel e giratorio antes da cometa, porque senón esos dá voltas e liaríase, cada 5 minutos terías que estar a desindiar. É moi importante poñerlle os giratorios, se queres aproveitar a cana de pescar. Nusca, teño plantados tomates debaixo dun pino, sairán adiante, vaille a costar moito, depende de como se o pino e por que plantastes tomates debaixo dun pino? É que aí hasta lle dá a sombra, o pino tamén ten alelopatía negativa, non vai a deixar que nasan cousas debaixo del, ten demasiada acidez
para os tomates. Non foi unha idea brillante, pero xogas ca ventaja da suerte do principiante, pero a partir de agora xa che digo que non é moi boa idea. O pino solta uns compostos volátiles a través das raíces e das follas de pino que caen ao chan, que non inhibe o crecimento de moitas plantas. Casi ningunha planta nace ben debaixo dun pino, non sendo fieitos, toxos, silveiras, xuncas e labasa. Pouco máis, quero dicir, non é unha fantástica idea, pero ainda encima vai a aportar moita sombra. O tomate é un tipo de planta que necesita sol directo, polo menos, pero bueno, se o pino é pequeno e ainda lle dá o sol ou así, este ano zafas. Acampa en cor blanco para recibir as notificacións. Acampa é en cor blanco. Mi madre, que mande mensajes. Vou moi lenta, vou rápido. A cometa de pasar o vale para espantar os mirlos? Sí, pero ten que voar. Eu preguntei pola borraja. Non preguntastes pola borraja, José Carlos? Preguntastes ou non lín o mensaje? Eu leín con suelda. Ou era borraja? Bueno, ao mellor sí, porque ao mellor teño o cerebro trastornado. Ao ter así tantos mocos, igual xa non me deixou pensar ben, pode ser, non sei. Ti sacaslle os fillos ás fresas, creo que vin nun vídeo teu. Hai os que sacar sempre, porque senón, se ten fillos non ten fresas. Entón, eu, hasta lá outubro ou así, non lle deixo ir fillos arriba. A comida de pasar vale para espantar os mirlos? Sí, sempre cando a poñas alta. Se tes problemas con mirlos, tes que comprar unha vara extensible, ou sea, o pau, o mástil que veña, que teña 5 metros. A mellor 4 quedanse cortos. Ten que voar máis alto que os mirlos, para que se encontren no camiño. Entón, mellor de 5 metros. Gracias, corazón. Non hai enciclopedia como a ti. Agora non hai enciclopedias tampouco, Eu non sei como podes ter unha cabeciña tan grande. Bueno, muller, bueno, mira, como todo mundo sabe ben de unha cousa ou dúas. Pois é o que me pasa, da horta, porque nacín nela, e querendo ou sin querer, fun adquirindo os conhecimentos, e depois que ches unha persona moi curiosa, funos aprendendo e perfeccionando. E máis levo toda a vida con horta, entón, pois... Pero gracias. Hai que engañar aos pasares plantando en diferentes sitios. Ves, Carmen tamén pensa como a min. Hola, miña querida, dinos Alexandra Fernández. Xa experimentas de plantar giló, quiabo de metro, que é moito delicioso o quiabo. Pero non sei o que é o quiabo. Quiabo. Veciños desde Portugal. Vou mirar o que é, porque non o conoso por ese nombre. Quiabo con B. Quiabo. A ocra. A ocra. Mira, pois, teño gana de plantalo, vin sempre sementes ali na tienda, pero digo, mima, outra cousa con sementes, que a man de sementes que teño eu das miñas, que non quero perder, entón esas sementes teño as que plantar, sí ou sí. E dixo, bueno, a ocra outro ano. Teño moita gana de probar a plantala, pero bueno, é como un pimento, da mesma familia, nasce igual, é como un pimento, tens que deixar o sitio e listo.
plantei debaixo do pino porque non teño outro sitio. É no xardín dunha escola. O pino está moi alto e deixa que lle dea algo sol. Vale. Bueno, entón a circunstancia cambia, porque nun xardín da escola non é tan importante que o tomate chegue a dar moitísimos tomates e dun calibre maravilloso, como que o momento de preparar a terra cos nenos e nenas, e estar ali con eles, ver como vai crecendo, ver como bota pois flores, ver como veñen as abelliñas a polinizar, explicarlle cousas mentras vai o proceso. Con que bote un par de tomates tamén se achega, porque nun colegio é diferente. Eu entendo que o máis importante é que os nenos e nenas vayan adquirindo como eses deseos de querer plantar e que non lle sea alleo as explicacións de onde salen os tomates ou de onde salen as patacas. Pareceme importantísimo, o sea, gracias pola labor que faz. Eu son das que penso que debería de ser unha asignatura obligatoria na escola, pero como asignatura, pagada pola Deputación pagada polo Ministerio de Educación, con profesorado especializado, non que a profesora máis implicada do mundo teña que facer eses traballos, senón eu penso que teria que ser unha asignatura obligatoria. Matemáticas, lenguaje, hortelar, ciencias e naturales. Pero, bueno, de verdad que tendes a miña admiración ao profesorado todo que facedes o esfuerzo grandísimo de intentar que os nenos e nenas vexan como medra unha planta. O sea que, gracias. Eu tiña 2 nogales e tuven que sacalos porque non sabía casi nada que non salía casi nada que... Sabes que pasa, Carmen? Que se o pino é alelopático, o nogal é o que se leva a palma, o sea, o triunfo número 1 é pa o nogal. O nogal ten moita, o sea, a alelopatía é como unha sustancia que bota as plantas para evitar que ao seu arredor non naxa ningunha planta máis. E pódeno botar polas follas ou pódeno botar polas raíces, e o nogal é dos que bota tamén polas raíces. Ti imagínate, tes o nogal aquí plantado, así. Bueno, pois, todo alrededor donde tiña as raíces, bota como esa sustancia, é como se fora un gas, e non deixa nacer nada. O sea, poñer unha horta ou plantar algo debaixo dun nogal, non. De feito, os vellos e vellas de antes dicían que non podías tomar unha siesta debaixo do nogal porque che restaba a vida. E iso supoño que o dicían, eles non sabían o que era a alelopatía, pero supoño que o dicían porque como debaixo do nogal non nacía nada, consideraban que era como un árbol mortuorio, non? Entonces non se podía tomar a siesta debaixo do nogal no verán, porque che restaba a vida. Hasta a próxima semana. Que logo me pasou o tempo de dormir. Debaixo do que? Dun nogal, dos nogales. Totalmente de acordo. Hortelar como asignatura. Bien, pois xa somos 2, bueno, somos moitas que seguro que pensamos igual, E Bego dinos que por fin consegueu o girasol, o sitio de peluche, podereis sementalos ou será tarde? Non é tarde, Begoña, non é tarde. Os girasoles, de feito, eu sempre, cando empezan a abrir os meus girasoles, xa vos lo explico sempre, empezo a plantalos. Este ano non, porque este ano foi moi puñetero ca chuvia, pero empezas a plantalos cando plantas os tomates e os pimentos e podes plantar girasoles cada mes, o sea, en maio, en junio, en julio, en agosto, en setembro, en outubro. E cada mes vas a ter girasoles na horta, o sea, unha cousa que podes plantar continuamente. É verdad que cando
cando ven o inverno, as flores son cada vez máis pequeniñas e non medran tanto como medran no verán, pero flores vas a ter igual. Son das máis guais atraentes de polinizadores, sobre todo de todo tipo de abellas, abejorros e insectos que van a recolectar polen. O sea que podedes plantar un montón. Que non se vos olvide de mandarme preguntas á radio, porque estamos a punto de chegar a 200 consultas e eu prometinlle a Iago que esta semana que chegábamos a 200 e ele incrédulo díxome que non, Nusca, ainda faltan 20 ou así, e dixo eu, 20 sacámolas xa no directo, así que podedelas mandar agora xa, agora. E recordade que pode ser un audio, pode ser unha cousa escrita, é como se for un chat normal de WhatsApp. Mandádeme fotos, cando me preguntedes algo, mandade fotos, sin dor, porque eu teño que ver ben o que me estades querendo explicar ou querendo preguntar, para poder axudar millor. Que guai, Celi! Eres un sol! Celi, acabamos de deixar o número de teléfono, máis 34, si o mandades de calquera lugar do mundo, que recórdovos que desde calquera lugar do mundo podedes mandar igual as consultas á radio poñendo máis 34 ou máis 32, xa non me acordo, bueno, mirade cal é o prefijo nacional así, me cachis, xa chegou a hora de irnos, pasou moi rápido, é logo que llegas, miña filla, logo, mira, casi non fixen consultas, botín moitísimo tempo dicíndovos hola, que tal, hola, que tal, hola, que tal, hasta o próximo domingo, coídate, un abrazo, como pasa el tiempo, cando se está a gusto, joder, que contenta quedo de que esteades a gusto. Eu tamén estou a gusto, é verdad, ás veces estou na horta, hoxe, por exemplo, estaba na horta, estaba moi a gusto, e dixo eu, teño que ir para arriba, para o directo, non me dá tempo de ducharme, estou unha porca de traballar. E dixo, tal, o directo. Pero unha vez que empezo é que estou tan a justiño, e máis veso vos aquí comigo tan guai, asíntome tan ben acollida que... Coida moito esa garganta e boa semana para toda a comunidade. Bueno, este fin de semana teño unha charla, non teño dúas, e para o fin de semana que ven teño outras dúas, sábado e domingo. Estade atentos ás historias e así de Facebook, de Instagram, porque vou a poñervos todo o horario, onde son e así, vale? Bueno, pois... boa noite, profe, mañán vou a ver... volver a ver o vídeo dos consellos dos tomates. Vai moi ben ese vídeo, o sea, fíxeno antonte, e púxeno, vai genial. O sea que, bueno, eso, moitas gracias a todos, os saberes de Nusca van a ser imprescindibles. Bueno, pero penso que den documentados videorecetas. Miña querida xentiño, Vico, moitísimas gracias por estar aquí, sempre comigo, acompañándome, por todo o voso apoio tan bonito que me deixades aquí e máis en todas as outras redes. Nada, pois, a ver se chegamos a 100.000 rápido, aquí, en YouTube. A ver se para a semana, en vez de 60, temos 70. Vicos.